cinta automática de dobre cabeza arredor da máquina de selado, velocidade de 34 botellas por minuto, mellora a eficiencia da produción. A estrutura de enrolamento é sinxela e a cinta pódese axustar e substituír rapidamente. Os compoñentes eléctricos e pneumáticos de toda a máquina están feitos de fabricantes coñecidos no país e no estranxeiro, e a calidade é fiable e estable. A estrutura é razoable e estable, cómoda e rápida e fácil de manter. É unha máquina ideal para envasar diferentes formas de latas, caixas, botellas, recipientes, frascos, cubas e barricas.